terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Cando o Iecha me pediu que fixera algo sobre Manuel María, dixen que era un pouquiño tímida para falar, así que me dixeron, pois debuxa ou modela. Así que si, decidín facer un dibuxo, un berro reivindicativo de liñas en lembranza de Manuel María, do poeta que sementou a nosa chaira cos seus versos e universo simbólico. El soñou esta terra, esta comarca, e o fixo non só literariamente, senón tamén socialmente. Paréceme que o máis importante que hai que lembrar é o feito de que era unha persoa que apoiaba toda iniciativa que construíse país. Era un autor tan asequible e xeneroso que tan só chamabas para unha actividade e animábase a participar sempre que podía. Tan só che pedía que foses a buscalo un ramiño de flores para a saleta. Hai xa moitos anos, en Vilalba acudiu varias veces á chamada para cursiños e experiencias pedagóxicas e sempre foi afable e cálido na súa asistencia e colaboración. Creo, por iso mesmo, que todos os chairegos somos debedores dese soño activo que el construiu e que a terra xa non sería sin a súa poesía. Así que menos que reivindicar a súa presencia na nosa terra e exixir ás nosas institucións que lembren como merece o seu traballo literario e o seu pensamento a favor da chaira.